O 2 de abril conmemórase o Día Mundial do Autismo. Para celebralo, Amicos desenvolverá unha serie de actividades. Ademais, os actos centrais que terá lugar este venres a mediodía no Concello de Ribeira porase en marcha unha campaña comercial que conta coa colaboración de 8 asociacións arousás. A Asociación Boirense de Empresarios, a Asociación de Ribeira, a Asociación de Empresarios da Pobra da Carabiñal, Noia Histórica, a Asociación de Empresarios de Portesín, ARE, que é a Asociación Rianxeira de Empresarios, Somos Rianxo, Zona Aberta de Vila García, pois son as 8 asociacións de empresarios que este ano colaboran con nós, de maneira que a todas as persoas que durante esta semana compren nos comercios, entran no sorteo dun vale de 50 euros. E que teñen que facer para participar nese sorteo? Pois co ticket de compra, poñer o seu nome, o seu número de teléfono e enviárnolo ao correo que teño por aquí, diadoautismo@amicos.org. Ademais do sorteo dos vales, un por cada asociación entregaránse premios aos escaparates mellor decorados que co gallo desta celebración lucirán en cor azul. Pois nada, trasladarlle a colaboración que ano tras ano estamos levando a cabo con esta asociación e desde aquí, pois nada, manifestar a colaboración de todo o comercio que se implique neste tipo de campaña que son moi importantes para dar visualización a este tipo de eventos. Dende Amicos fan un chamamento tamén aos centros educativos e aos concellos da comarca para que se impliquen na celebración desta data cunha serie de actividades que contribúan a facer visible o autismo.